forman unha gran familia unida pola súa afección no deporte. Na presentación da nova tempada, o Club Portamiñá celebra o seu paso á División de Honra. La temporada pasada foi unha gran temporada para min, en especial, porque hice unhas marcas personales que non me esperaba, e depois tamén a nivel de club, ascendimos á División de Honor, que é a última división, e, por tanto, un gran éxito para o club e para min. Son 296 nadadores nas súas filas a campioa de España infantil en 400 estilos. Me siento moi orgullosa por haber conseguido e proclamado campeona de España en esta temporada. La verdad es que non me esperaba para nada ese logro. Hai un trabajo moi duro detrás de estas horas de entreno. A apertura do novo curso deportivo houbo tempo para o recoñecemento do esforzo de todos, deportistas e patrocinadores. Estamos en División de Honor por primeira vez, vamos a intentar mantenernos, seguir creciendo. Hemos conseguido el apoyo de dos empresas importantes como es Turbo, marca comercial deportiva, y Serviocio Big One, una de las mayores empresas deportivas de gestión deportiva de España. Aunado todo esto con todo el potencial que tenemos nosotros, toda nuestra masa social. Levan xuntos unha década medrando co respaldo das institucións lucenses. A Deputación de Lugo non só apoia este clube, senón este deporte, e o fai pois directamente todos os anos, pois contribuindo a través da Heroica, que tamén organiza o Club Natación Portamiñá, pero tamén a través directamente co clube cunha aportación de 10.000 euros, que se traducen nun traballo que se está facendo ben durante estes últimos anos. Nestas instalacións, na piscina municipal de Frixa, realizan os seus adestramentos e mesmo organizan competicións. Máis de 3 millóns de euros que lle dedicamos de orzamento pois, a todas as disciplinas deportivas e tamén a Portamiñá, que, como digo, pois, quero agradecer pois, o traballo desos 298 nadadores e nadadoras do Portamiñá, o seu compromiso social, como demostraron o Día Internacional contra a Violencia de Género, esas familias que están detrás apoyando e dándolle ánimo pois, a estes rapaces. Dende as categorías de base, o futuro vese con ilusión. Me gustaría tamén chegar a ser campeona do mundo, ser como Ana Carbonell. Sería un sono feito de realidad para a miña vida. A lectura dun manifesto contra a violencia machista e a conexión telefónica con un exnadador do club, o piloto Jorge Prado, foron dous dos momentos máis aplaudidos da festa do Portamiñá.